Faça un experimento mental agora mesmo. Imagine que está de pé á beira de un precipicio, mas non é un precipicio común. Non existe fundo, non existe parede, non existe sequer escuridão visível lá embaixo. Existe apenas un limite invisível no espazo, unha fronteira a partir da cual nada, absolutamente nada, consegue regresar. Nen a luz, nen o son, nen a información máis elementar sobre o que aconteceu do outro lado. O seu instinto dislle para recuar, porque o cérebro humano evoluiu para temer quedas. Mas aquí está o detalle perturbante. Se estivese realmente a cair nese precipicio, non sentiría absolutamente nada. Neñuma forza a puxalo, neñún solavanco, neñuma dor. Apenas continuaría a flutuar, convencido de que tudo estaba perfeitamente normal, en cuanto o universo inteiro, visto de fora, o observaba conxelado para sempre na borda. Isto non é ficción científica. Isto é o que a física teórica prevé que acontecería se cruzase o horizonte de eventos de un buraco negro. En 1915, cando Albert Einstein publicou as ecuações da relatividade geral, non imaginaba que as súas propias fórmulas escondían unha solución monstruosa. Apenas algúns meses depois, en 1916, un físico e astrónomo alemán chamado Karl Schwarzschild, en cuanto servía no exército durante a Primeira Guerra Mundial, resolveu as ecuações de Einstein para un caso aparentemente simples. Un corpo esférico, sen rotación, completamente isolado. O resultado foi elegante e aterrador. As ecuações mostraban que, para cualquier masa concentrada nun raio suficientemente pequeno, existiría un ponto sen retorno, unha superficie esférica invisível no espazo, a partir da cual a curvatura do espazo-tempo se tornaba tan extrema que nen a luz conseguía escapar. Schwarzschild calculou ese rayo. Para o Sol sería de aproximadamente 3 kilómetros. Para a Terra sería de menos de 1 centímetro. Ninguén, incluindo o propio Einstein, levou a serio a posibilidade de que a natureza pudese realmente criar algo asín. Einstein resistiu durante décadas. Publicou artigos en 1939 tentando demostrar que a materia non podería colapsar até ese ponto. Achaba que algún mecanismo descoñecido impediría a formación daquilo que hoxe chamamos buraco negro. Estaba errado. A natureza non partilla das nosas preferencias estéticas. Agora, antes de continuarmos, preciso que faça algo. Olle para a súa man. Observe os seus dedos. Sinta o peso do seu corpo na cadeira ou no xán. Tudo isto, cada átomo que compón o seu corpo, cada fotón de luz que entra nos seus ollos neste preciso instante, existe porque conseguiu escapar a gravidade. Os átomos de hidroxenio que forman a agua nas súas células foron forxados nos primeiros minutos após o Big Bang, a cerca de 13.800 millóns de anos. O carbono nos seus osos, o oxígeno nos seus pulmóis, o ferro no seu sangue. Tudo isto foi cociñado no interior de estrelas que viveron e morreron moito antes do Sol nacer. Mas algunhas desas estrelas, as máis masivas, non morreron de forma pacífica. Colapsaron sobre sí mesmas, e cando o fixeron, criaron rexións do espazo onde toda esa materia, toda esa historia cósmica, desapareceu para sempre do universo observável. Está sentado nun planeta que orbita unha estrela vulgar, nunha galaxia espiral con aproximadamente 200.000 millóns de estrelas. E no centro exacto desa galaxia, a cerca de 26.000 anos luz de distancia, existe un buraco negro con unha masa equivalente a 4 millóns de sois. Chámase Sagitario A asterisco. Non o pode ver, non o pode ouvir, non o pode sentir. Mas ele está lá, e a súa influencia gravitacional é a razón pela cual a Vía Láctea ten a forma que ten. Cada estrela que ve no ceo nocturno, incluindo o Sol, orbita en torno dese monstro invisível. Isto non é unha metáfora. Non é unha simplificación para tornar a ciencia accesível. En 2022, a colaboración internacional coñecida como Telescopio do Horizonte de Eventos, envolvendo máis de 300 cientistas de 80 instituições en todo o mundo, revelou a primeira imaxe directa de Sagitario A asterisco. O que viron foi exactamente o que as ecuações de Einstein prevían a máis de un século. Un anel brillante de gas sobreaquecido a millares de millóns de graus, girando a velocidades próximas da luz, en torno de unha sombra circular escura. Esa sombra é a silueta do horizonte de eventos, a fronteira do descoñecido. Mas o que é realmente o horizonte de eventos? A maioría das persoas imagina unha superficie sólida, como a casca de un ovo cósmico. Non é.
Non existe nada de material no horizonte de eventos. Se pudese viaxar até lá, non encontraría unha parede, unha membrana, nin sequer unha mudanza de cor no espazo. O horizonte de eventos é puramente xeométrico. É o ponto onde a velocidade de escape, a velocidade necesaria para fuxir da gravidade, iguala a velocidade da luz. E como nada no universo pode viaxar máis depresa do que a luz, tudo o que cruza esa fronteira fica preso para sempre. Pense niso como unha cascata invisível no tecido do espazo-tempo. Imagine un río que flui cada vez máis depresa a medida que se aproxima de unha queda de água. Existe un ponto no río onde a corrente se torna máis rápida do que a velocidade máxima a que consegue nadar. Se ultrapassar esse ponto, não importa quão forte seja, não importa quão desesperadamente nade contra a corrente. A água leva-o. No caso de um buraco negro, o rio é o próprio espaço. Não é que a matéria seja puxada para dentro. É o próprio espaço que flui em direção à singularidade, arrastando consigo tudo o que contém. Depois de cruzar o horizonte de eventos, tentar fuxir sería como tentar correr para norte cuando todas as direcciones apontan para sul. En 1958, un físico americano chamado David Finkelstein publicou un artigo que mudou fundamentalmente a nosa compreensão desta fronteira. Até entón, moitos físicos acreditaban que o horizonte de eventos era unha singularidade real, un ponto onde a física deixaba de funcionar. Finkelstein demostrou que era apenas unha singularidade de coordenadas, un artefacto do sistema de referencia utilizado, semellante ao modo como o Polo Norte parece ser un ponto singular nun mapa, mas é perfeitamente normal cando se está lá de pé. O horizonte de eventos é suave, continuo, e localmente indistinguível de cualquier outra rexión do espazo. Un astronauta a cair nun buraco negro suficientemente grande non notaría nada de especial ao cruzalo. E aquí comeza o verdadeiro misterio. Imagine dois amigos, a Alice e o Bruno. A Alice decide saltar para dentro de un buraco negro supermasivo, daqueles con millares de millóns de masas solares, como o que existe no centro da galaxia Messier 87, con 6.500 millóns de veces a masa do Sol. O Bruno fica a observar de unha distancia segura. O que cada un deles experiencia é tan radicalmente diferente que parece imposível que estesan no mesmo universo. Do ponto de vista da Alice, tudo é tranquilo. Ela flutúa en queda libre. Non sente nenhuma forza a pusala, porque a gravidade, segundo Einstein, non é unha forza, é curvatura do espazo-tempo. E en queda libre, esa curvatura é imperceptível localmente. A Alice cruza o horizonte de eventos sen drama. O seu reloxio continúa a funcionar normalmente. O seu corazón continúa a bater. Ela pode até ollar para atrás e ver o universo exterior, embora a luz que lle sega estexa cada vez máis distorcida e desviada para o azul. Nada de especial acontece no momento exacto da travesía. É como cruzar o Ecuador nun barco, unha liña imaginaria sen consecuencias físicas inmediatas. Mas do ponto de vista do Bruno, algo extraordinario acontece. A medida que Alice se aproxima do horizonte de eventos, a luz que ela emite demora cada vez máis tempo a chegar até ele. Os fotóns ten de escalar un pozo gravitacional cada vez máis profundo, perdendo enerxía no proceso. A imaxen da Alice tórnase cada vez máis vermella, cada vez máis tenue, cada vez máis lenta. O Bruno ve a Alice a abrandar máis, e máis, e máis. Até que, asintóticamente, a imaxen da Alice congela na superficie do horizonte de eventos. Nunca a ve cruzar, nunca a ve desaparecer. A última imaxen da Alice fica gravada no horizonte, esvanecéndose lentamente ao longo de eras cósmicas até se tornar indistinguível da radiación de fundo. Quen ten razón? A Alice, que cruzou o horizonte sen problemas, ou o Bruno, que nunca a viu cruzar? A resposta da relatividade xeral é perturbadora. Ambos ten razón. Ambas as descrições son físicamente válidas. Non existe un ponto de vista privilexiado no universo. A realidade depende do observador. Este non é un paradoxo filosófico abstracto. Ten consecuencias físicas concretas que atormentan os maiores físicos teóricos do mundo há décadas. En 1974, un xoven físico británico chamado Stephen Hawking publicou un artigo que avalou os alicerces da física. Hawking aplicou a mecánica cuántica ao horizonte de eventos e descubriu algo que ninguén esperaba. Os buracos negros non son completamente negros. Emiten radiación. Unha radiación extremamente tenue, con unha temperatura inversamente proporcional á súa masa.
Un buraco negro con a masa do Sol tería unha temperatura de apenas 60 millonésimos de milésimo de grau acima do cero absoluto. Moito máis frío do que a radiación cósmica de fundo. Mas a radiación existe. E ten consecuencias devastadoras. Se un buraco negro emite radiación, está a perder enerxía. Se está a perder enerxía, está a perder masa. Se está a perder masa, está a encoller. E se está a encoller, eventualmente desaparece. Hawking calculou que un buraco negro coa masa do Sol demoraría aproximadamente 10 elevado a 67 anos a evaporar completamente. Un número tan absurdamente grande que faz a idade actual do universo parecer un piscar de ollos. Mas o ponto non é o tempo. O ponto é o principio. Os buracos negros non son eternos. Nacen, viven e morren. E cando morren, levantan a questão máis profunda de toda a física moderna. O que acontece á información? Cando a Alice caiu no buraco negro, levou consigo información. A estrutura dos seus átomos, a configuración das súas moléculas, a memoria codificada nas sinapses do seu cérebro. Toda esa información cruzou o horizonte de eventos. Agora, segundo Hawking, o buraco negro vai eventualmente evaporar. A radiación que emite é térmica, aleatoria, sen estrutura. Non contén nenhuma información sobre o que caiu lá dentro. É como se o buraco negro tivese apagado a Alice do universo. Non apenas destruído o seu corpo, mas eliminado toda a información sobre a súa existencia. Isto viola un dos principios máis fundamentais da mecânica cuántica, a unitariedade. A ideia de que a información nunca é destruída, apenas transformada. Se queimar um livro, as cinzas, o fumo e a radiação infravermelha contêm, em princípio, toda a informação necessária para reconstruir o livro. A informação muda de forma, mas nunca desaparece. Se os buracos negros destroem informação, a mecânica quântica está errada. Se a mecânica quântica está certa, Hawking estava errado sobre a natureza da radiação. Não pode ser as duas coisas ao mesmo tempo. Este é o paradoxo da informação do buraco negro. E durante quase 50 anos, tem sido o campo de batalha central da física teórica. Em 1997, um físico argentino-americano chamado Juan Maldacena, então com apenas 30 anos, na Universidade de Harvard, publicou um artigo que se tornaria o mais citado na história da física teórica de altas enerxías. Maldacena propôs algo chamado correspondencia anti de Sitter, espazo conforme de fronteira, frecuentemente abreviado pelos físicos como a dualidade que liga a gravidade nun espazo con unha certa geometría a unha teoría cuántica sen gravidade na fronteira dese espazo. En termos máis simples, Maldacena mostrou que toda a información sobre o que acontece dentro de un volume de espazo pode ser completamente descrita por unha teoría que vide apenas na superficie dese volume, como un holograma. A información tridimensional está codificada nunha superficie bidimensional. Se isto estiver correcto, e a esmagadora maioría dos físicos teóricos acredita que está, entón a información que cae nun buraco negro non é destruída. Está codificada no horizonte de eventos. A superficie do buraco negro non é apenas unha fronteira xeométrica. É un repositorio de información. Cada bit de información que algunha vez caiu lá dentro está grabado, de alguma forma aínda non completamente comprendida, na estrutura cuántica do horizonte. Mas isto levanta unha nova questán, aínda máis extraña. En 2012, 4 físicos da Universidade da California en Santa Bárbara, Ahmed Almeiri, Donald Marolf, Joseph Polchinski e James Sully, publicaron un artigo que ficou coñecido pelo acrónimo formado pelas iniciais dos seus apelidos. O argumento deles era simples e devastador. Se a información está codificada no horizonte de eventos e se a radiación de Hawking transporta esa información para fora, entón as partículas da radiación deben estar emarañadas cuánticamente con as partículas no horizonte. Mas a mecánica cuántica impón un limite. Unha partícula non pode estar maximamente emarañada con dúas coisas ao mesmo tempo. Isto é chamado monogamía do emarañamento. Se as partículas da radiación están emarañadas con o horizonte, non poden estar emarañadas entre sí. E se non están emarañadas entre sí, o estado cuántico do horizonte non é suave. É violento. En vez de unha fronteira invisível e inofensiva, o horizonte de eventos sería unha parede de fogo, unha superficie de enerxía infinita que incineraría instantaneamente cualquier coisa que a cruzase. A Alice non flutuaría pacíficamente para dentro do buraco negro. Sería vaporizada no instante en que tocase no horizonte.
Isto contradís directamente a relatividade xeral, que exixe que o horizonte sexa suave para un observador en queda libre. Temos entón tres principios fundamentais da física que non poden ser todos verdadeiros ao mesmo tempo. A información é preservada, como exixe a mecánica cuántica. O horizonte é suave, como exixe a relatividade xeral. E a monogamía do emaranhamento é respeitada, como exixe a estrutura matemática da teoría cuántica. Cualquier solución para o paradoxo da parede de fogo exixe abandonar pelo menos un destes principios. E neñún físico sabe cuál. Leonard Susskind, profesor en Stanford e un dos pais da teoría das cordas, propós unha solución radical chamada complementaridade. Segundo Susskind, a Alice que cae no buraco negro e o Bruno que observa de fora non están a ver versións diferentes da mesma realidade. Están a ver realidades complementares que nunca poden ser comparadas directamente. A Alice experiencia un horizonte suave e cae para dentro. O Bruno ve a información da Alice codificada no horizonte e eventualmente emitida na radiación de Hawking. Ambas as descrições son completas e consistentes, mas neñún observador pode verificar ambas simultaneamente. É como se o universo mantivese dois conxuntos de libros contabilísticos que nunca poden ser auditados ao mesmo tempo. Isto parece unha evasión filosófica, mas ten unha base matemática rigorosa e levanta unha posibilidade aínda máis extraordinaria. En 2013, Maldacena e Susskind publicaron conxuntamente unha conxectura que electrizou a comunidade de física teórica. Propuseron que o emaranhamento cuántico e os buracos de miñoca, aqueles túneis hipotéticos no espazo-tempo previstos pela relatividade xeral, son na verdade a mesma coisa. Dúas partículas emarañadas están ligadas por un buraco de miñoca microscópico. E un buraco de miñoca macroscópico é composto por enormes cuantidades de emarañamento cuántico. Se isto estiver correto, a xeometría do espazo-tempo non é fundamental. É emerxente. O espazo-tempo é tecido a partir de fíos de emarañamento cuántico, como un tecido é feito de fíos individuais. E os buracos negros non son buracos no tecido. Son nós onde os fíos se concentran de forma extrema. Esta idea ten implicacións vertixinosas para a questão orixinal. Para onde levan realmente os buracos negros? A resposta clásica, a que ven dos cálculos de Schwarzschild e das ecuacións de Einstein, é simples e brutal. Levan a unha singularidade. Un ponto de densidade infinita, curvatura infinita, onde as leis da física deixan de funcionar. Toda a materia que cae nun buraco negro é comprimida até un volume cero e unha densidade infinita. O tempo para. O espazo deixa de existir. A singularidade non é un lugar no espazo, é un momento no tempo. Depois de cruzar o horizonte de eventos, a singularidade non está á súa frente no espazo. Está no seu futuro. Non pode evitala pela mesma razón que non pode evitar o amañá. Mas quase neñún físico acredita que a singularidade sexa real. É un sinal de que a teoría está incompleta. Cuando unha ecuación dá infinito como resultado, normalmente significa que estamos a usar a ferramenta errada. A relatividade xeral é unha teoría clásica. Non inclui efeitos cuánticos. E perto da singularidade, onde as distancias son da orden do comprimento de Planck, cerca de 1,6 veces 10 elevado a menos 35 metros, os efeitos cuánticos dominan. Precisamos de unha teoría cuántica da gravidade para saber o que realmente acontece no corazón de un buraco negro. E non temos esa teoría. Aínda. Mas temos candidatos. E cada un deles pinta un cuadro diferente do que existe para alén do horizonte de eventos. A teoría das cordas, desenvolvida ao longo de décadas por físicos como Edward Witten, da Universidade de Princeton, suxere que a singularidade é substituída por unha estrutura de cordas vibrantes extremamente compacta. A materia non é comprimida até un ponto. É comprimida até unha escala onde as dimensóns extra do espazo, enroladas e invisíveis na nosa experiencia cotidiana, se tornan relevantes. O interior de un buraco negro podería ser unha especie de bolsa multidimensional, un espazo con xeometría radicalmente diferente da que coñecemos, onde o tempo e o espazo trocan de papel de formas que desafían a intuición humana. A gravidade cuántica en loop, desenvolvida por Carlo Rovelli, da Universidade de Aix-Marsella, e Lee Smolin, do Instituto Perimeter no Canadá, ofrece unha visión diferente. Nesta teoría, o espazo non é continuo, é granular. Existe unha unidade mínima de volume, da orden do volume de Planck, cerca de 4 veces 10 elevado a menos 105 metros cúbicos.
A materia non pode ser comprimida para alén deste limite. Cando atinse a densidade máxima, resalta. O colapso gravitacional invértese, e o que era un buraco negro transfórmase, após un tempo extraordinariamente longo, nun buraco branco, un obxeto que expele materia e enerxía en vez de as absorber. Segundo Rovelli, os buracos negros non son túmulos, son casulos. A materia que cae lá dentro eventualmente reemerse, tal vez nun outro ponto do espazo-tempo, tal vez nun outro universo. Existe aínda unha terceira posibilidade, tal vez a máis especulativa e a máis fascinante. Lee Smolin propose en 1992 que cada buraco negro podería dar orixen a un novo universo. A singularidade non sería un fin, mas un inicio, un novo Big Bang. As constantes fundamentais da física, as masas das partículas, as intensidades das forzas, poderían ser lixeiramente diferentes no universo fillo. Smolin chamou a isto selección natural cosmolóxica. Os universos que producen máis buracos negros producen máis universos fillos, que por súa vez producen máis buracos negros. Ao longo de xeracións cósmicas, os universos evolúen para maximizar a produción de buracos negros, e o noso universo, con as súas constantes aparentemente afinadas para permitir estrelas masivas e buracos negros abundantes, sería o produto de millares de millóns de xeracións de selección cósmica. Se isto estiver correcto, o interior de cada buraco negro non é un beco sen saída. É unha porta. Unha porta para un cosmos inteiro, con as súas propias galaxias, as súas propias estrelas, os seus propios planetas, e talvez as suas próprias civilizações a olhar para o céu e a perguntar-se o que existe dentro dos seus buracos negros. Mas antes de nos perdermos na especulação, regressemos ao que sabemos, ao que podemos observar, ao que os instrumentos nos dizem. Em 2015, os detectores do Observatório de Ondas Gravitacionais por Interferometria Laser, nos Estados Unidos, captaram pela primeira vez ondas gravitacionais. O sinal veio da fusão de dois buracos negros, cada um com cerca de 30 vezes a massa do Sol, a mais de 1.000 milhões de anos-luz de distância. Nos últimos instantes antes da fusão, os dois buracos negros orbitavam um em torno do outro, a quase metade da velocidade da luz, completando centenas de órbitas por segundo. A enerxía libertada sob a forma de ondas gravitacionais, durante unha fracción de segundo, foi superior á enerxía luminosa combinada de todas as estrelas en todas as galaxias do universo observável. Leia esa frase outra vez. Durante un breve instante, dois obxetos invisíveis, sen superficie, sen luz, sen materia visível, emitiron máis enerxía do que tudo o que podemos ver no cosmos. E o que restou foi un único buraco negro maior, vibrando como un sino cósmico, emitindo as últimas ondas gravitacionais a medida que a súa forma se estabilizaba nunha esfera perfeita. Os físicos chaman a esta fase o ring down, o amortecimento. E as frecuencias dese amortecimento corresponden exactamente ás previsóns da relatividade xeral, até a último decimal mensurável. Isto é extraordinario por unha razón que moitas veces pasa despercebida. Os buracos negros son os obxetos máis simples do universo. En cuanto unha estrela é descrita por decenas de parámetros, composición química, temperatura en cada camada, campos magnéticos, rotación diferencial, un buraco negro é descrito por apenas 3 números: masa, carga eléctrica e momento angular. Nada máis. Dois buracos negros con a mesma masa, a mesma carga e a mesma rotación son absolutamente idénticos. Non existe forma de distinguilos. Toda a complexidade da materia que os formou, toda a historia, toda a estrutura, foi apagada. Reducida a 3 números. O físico John Wheeler, que cuñou o propio termo buraco negro en 1967, resumiu isto nunha frase célebre: os buracos negros non teñen cabelo. Significa que non guardan nenhuma memoria externa da súa formación. Un buraco negro formado pelo colapso de unha estrela de ferro é indistinguível de un formado pelo colapso de unha nube de hidroxenio, desde que teñen a mesma masa, carga e rotación. Mas se a información é preservada, como exixe a mecánica cuántica, onde está ela? Se o exterior do buraco negro non a mostra, e se a singularidade no interior probablemente non existe na forma clásica, onde se esconde toda a complexidade que foi engolida? Esta é a pergunta que define a fronteira actual da física fundamental. E a resposta, cando finalmente a encontrarmos, non nos dirá apenas o que acontece dentro de un buraco negro. Dirnosá o que é o espazo, o que é o tempo,
o que é a realidade. Porque os buracos negros non son apenas obxectos exóticos no ceo, son laboratorios naturais onde as dúas grandes teorías da física, a relatividade xeral e a mecánica cuántica, son forzadas a confrontarse. Na vida cotidiana, estas dúas teorías operan en dominios separados. A relatividade xeral goberna o moito grande, planetas, estrelas, galaxias. A mecánica cuántica goberna o moito pequeno, átomos, electróns, fotóns. Nunca precisamos de usar ambas ao mesmo tempo. Mas no horizonte de eventos de un buraco negro, o moito grande e o moito pequeno coliben. A curvatura do espazo-tempo é extrema, exixindo a relatividade xeral. E as distancias son tan pequenas que os efeitos cuánticos non poden ser ignorados. É aquí, nesta fronteira, que a próxima revolución da física está á espera de acontecer. E tal vez a coisa máis espantosa de todas sexa esta. Existen máis buracos negros no universo observábel do que graus de areia en todas as praias da Terra. Estimativas recentes suxeren que existen cerca de 40 trilións de buracos negros de masa estelar apenas no universo observábel. Cada galaxia masiva ten pelo menos un buraco negro supermasivo no seu centro. Algúns ten varios. A galaxia máis próxima da Vía Láctea, Andrómeda, ten un buraco negro central con cerca de 140 millóns de masas solares. E as dúas galaxias están en rota de colisión. Dentro de aproximadamente 4.500 millóns de anos, a Vía Láctea e Andrómeda fundirseán. E os seus buracos negros centrais, após unha danza gravitacional que durará millóns de anos, fundirseán tamén, libertando ondas gravitacionais que farán vibrar o tecido do espazo-tempo en todo o universo local. Nos non veremos iso. O Sol xa terá comezado a expandirse para a xigante vermella. A Terra, se aínda existir, será un deserto estéril, mas os buracos negros continuarán. Continuarán moito depois de a última estrela se apagar. Moito depois de os últimos átomos de hidroxenio se dispersaren no vacío. Nun futuro tan distante que os números necesarios para o descrever exceden a capacidade da linguaxe humana, os buracos negros serán os últimos obxectos organizados no universo. E mesmo eles, eventualmente, evaporarán pela radiación de Hawking, devolvendo lentamente a súa enerxía ao vacío. O último buraco negro do universo, un supermasivo con millares de millóns de masas solares, demorará aproximadamente 10 elevado a 106 anos a evaporar. Para contextualizar, a idade actual do universo é de apenas 10 elevado a 10 anos. O tempo de vida dese último buraco negro é un número con 100 ceros. É un número tan grande que se cada átomo no universo observábel fose un cero, aínda non tería ceros suficientes para o escrever. E cando ese último buraco negro finalmente se evaporar, emitindo o seu último fotón de radiación de Hawking, o universo ficará vacío, sen estrutura, sen información accesível, sen tempo mensurável. Un mar infinito de fotóns cada vez máis fríos, cada vez máis espasados, cada vez máis solitarios. A menos que Smolin teña razón. A menos que cada buraco negro que alguma vez existiu teña dado orixen a un novo universo. Nes caso, o noso cosmos non é un beco sen saída. É un ramo numa árvore infinita de universos, cada un nascido do coração de um buraco negro, cada um gerando os seus próprios buracos negros, cada um dando origem a novos ramos. E algures, num desses universos, alguém está sentado a ouvir estas palavras e a perguntar-se: será que o nosso próprio Big Bang foi a singularidade de um buraco negro num universo pai? Será que estamos, neste preciso momento, dentro de um buraco negro? A resposta honesta é: não sabemos. Mas a pergunta já não é ficção científica. É física teórica publicada em revistas com revisão por pares. E o facto de podermos sequer formulá-la é um testemunho do poder extraordinário da mente humana. Uma mente feita de átomos forjados em estrelas mortas, sentada num planeta minúsculo, a tentar compreender os objetos mais extremos que o universo alguma vez criou. Mas talvez esteja a pensar que tudo isto é demasiado bonito para ser verdade. Talvez uma parte de si, a parte racional e cautelosa que evoluiu para desconfiar de historias grandiosas, esteja neste momento a levantar obxeccións. Universos dentro de buracos negros? Paredes de fogo no horizonte de eventos? O espazo-tempo tecido a partir de emaranhamento cuántico? Isto parece máis mitoloxía do que ciencia. E esa desconfianza é non apenas lexítima, como absolutamente necesaria. Porque a ciencia non avanza por fe, avanza por dúbida.
E a historia dos buracos negros é, en grande medida, a historia de un septicismo que foi sendo derrotado non por argumentos retóricos, mas por dados. Dados brutais, inequívocos, que obrigaron xeraçóns inteiras de físicos a abandonar as súas conviccións máis profundas. Recuemos entón, non ás especulacións, aos factos. A cronoloxía concreta de como a idea de buraco negro pasou de absurdo matemático á realidade observável. Porque esa cronoloxía revela algo que raramente se discute. Durante quase medio século, a maioría dos físicos máis brillantes do mundo recusouse a aceitar que os buracos negros pudesen existir. E non por ignorancia, por rigor. Cando Karl Schwarzschild enviou a súa solución a Einstein en janeiro de 1916, a reacción foi de curiosidade educada. Einstein recoñeceu a elegancia matemática, mas considerou a singularidade prevista pelas ecuaxóns como unha curiosidade sen relevancia física. Neñuma estrela real, argumentaba, podería colapsar até un punto. Algún mecanismo, algunha presión descoñecida, impediría ese destino. Esta non era unha opinión marxinal, era o consenso. Arthur Eddington, o astrofísico británico que en 1919 confirmou a deflexión da luz pelo Sol durante un eclipse, validando a relatividade xeral perante o mundo, era un dos opositores máis vocais. En 1935, durante unha conferencia da Royal Astronomical Society en Londres, Eddington declarou que debería existir unha lei da natureza que impedise unha estrela de se comportar de maneira tan absurda. A palabra que usou foi absurda. Non improbável, non difícil, absurda. E Eddington non estaba sociño. Lev Landau, o xenio soviético que revolucionou a física da materia condensada, tamén resistiu. Subramanian Chandrasekhar, o xoven físico indiano que aos 20 e poucos anos calculou o limite de masa acima do cual unha aná branca non pode sustentarse contra a gravidade, foi publicamente humillado por Eddington cando apresentou os seus resultados. Chandrasekhar mostrou que estrelas acima de un certo limite, cerca de 1,4 veces a masa do Sol, non podían terminar as súas vidas como anás brancas estáveis. Algo máis dramático tería de acontecer. Eddington rexeitou os cálculos con desdén. Chandrasekhar, devastado, mudou de área de investigación durante anos. Só recebeu o Premio Nobel en 1983, quase medio século depois da súa descoberta orixinal. O septicismo non era irracional. Era baseado nunha intuición profunda sobre a natureza. A idea de que a materia pudese colapsar indefinidamente, de que o espazo-tempo pudese curvarse até se rasgar, de que pudese existir unha región do universo de onde nada escapase, tudo isto violaba o senso común de unha forma que parecía patolóxica. Os físicos estaban habituados a que as singularidades nas ecuaxóns fosen sinais de erro, non de realidade. Cando a ecuaxón da velocidade do son nun fluido dá infinito, non significa que o son se torna infinitamente rápido. Significa que o modelo do fluido deixou de ser válido. Por que non sería o mesmo con a singularidade de Schwarzschild? A resposta comezou a emerxir nos anos 50 e 60 e veio de unha dirección inesperada. Non da astronomía, da matemática pura. En 1955, o físico indiano Amal Kumar Ray Chaudhuri, traballando en relativo isolamento na Universidade de Calcutá, derivou unha ecuación que describía como feixes de xeodésicas, as trasectorias naturais de partículas no espazo-tempo curvo, conversían ou diversían sob a influencia da gravidade. A ecuación de Ray Chaudhuri era elegante e xeral, e mostraba algo perturbador. Sob condicións bastante xenéricas, a gravidade faz con que as xeodésicas conversión. Focalícense, concéntrense nun punto, inevitablemente. Unha década depois, en 1965, Roger Penrose, entón na Universidade de Londres, usou a ecuación de Ray Chaudhuri e técnicas de topoloxía diferencial para probar o primeiro teorema de singularidade. O resultado era devastador na súa simplicidade. Penrose demonstrou que, unha vez formado un horizonte de eventos, unha superficie fexada da cual a luz non pode escapar, a formación de unha singularidade no interior é matematicamente inevitável. Non depende da simetría, non depende da composición da materia, non depende de condicións especiais. Se existe un horizonte, existe unha singularidade, ponto final. Stephen Hawking, entón un xoven estudante de doutoramento en Cambridge, ficou electrizado pelo resultado de Penrose. Nos anos seguintes, Hawking e Penrose colaboraron para estender os teoremas de singularidade ao universo como un todo.
Mostraron que, se a relatividade xeral está correta e se o universo contén a cuantidade de materia que observamos, entón o propio Big Bang foi unha singularidade. O universo non apenas contén singularidades, nasceu de unha. Estes teoremas non probaban que os buracos negros existían na natureza. Probaban algo máis subtil e máis poderoso. Que se a relatividade xeral é a teoría correcta da gravidade, entón os buracos negros son inevitáveis. Non son unha posibilidade exótica, son unha consecuencia necesaria. A única forma de evitalos sería a relatividade xeral estar errada. E até hoxe, en todos os testes a que foi submetida, a relatividade xeral pasou con distinción. Mas teoremas matemáticos, por máis elegantes que sexan, non convencen toda a xente. A ciencia exixe observación. E durante décadas, a observación directa de buracos negros parecía imposível. Como se observa algo que, por definición, non emite luz? A resposta veio de unha idea simples mas profunda. Non se observa o buraco negro. Obsérvase o efeito que ele ten en tudo a súa volta. En 1964, un foguete de sondaxen lanzado do Novo México detectou unha fonte intensa de raios X na constelación do Cisne. Foi catalogada como Cisne X1. Nos anos seguintes, observacións ópticas revelaron que a fonte de rayos X coincidía con unha estrela supergigante azul que parecía orbitar algo invisível. A análise do movimento orbital da estrela permitiu calcular a masa do compañeiro invisível, cerca de 15 veces a masa do Sol. Demasiado masivo para ser unha aná branca, demasiado masivo para ser unha estrela de neutróns. Non restaba nenhuma explicación coñecida, alén de un buraco negro. O escepticismo persistiu. Stephen Hawking, nunha aposta famosa con o físico americano Kip Thorne, apostou que Cisne DC1 non era un buraco negro. Hawking descreveu a aposta como unha apólice de seguro. Se os buracos negros non existisen, pelo menos tería gaño a aposta. Perdeu. En 1990, con a acumulación de evidencias esmagadoras, Hawking concedeu a derrota. Mas Cisne DC1 era apenas o comezo. Ao longo das décadas seguintes, os astrónomos descubriron decenas, depois centenas, depois millares de candidatos a buracos negros. Buracos negros de masa estelar en sistemas binarios, arrancando materia das súas estrelas compañeiras, aquecendo a millóns de graus e emitindo rayos X. Buracos negros supermasivos no centro de galaxias activas, alimentando xactos de plasma que se estenden por centenas de millares de anos luz, visíveis a millares de millóns de anos luz de distancia. Buracos negros de masa intermedia, con centenas ou millares de masas solares, escondidos en enxames globulares densos. Cada nova observación tornaba o escepticismo máis difícil de sustentar. Mas había sempre unha saída lóxica. Tal vez estes obxetos fosen algo descoñecido, algo que se comportaba como un buraco negro, mas non tiña horizonte de eventos. Tal vez fosen estrelas exóticas feitas de materia extraña. Tal vez fosen obxetos previstos por teorías alternativas da gravidade. A ausencia de unha observación directa do horizonte de eventos deixaba sempre unha porta aberta para a dúbida. Esa porta fexouse en 2019. E aquí chegamos ao momento que mudou tudo. Ao avanzo tecnolóxico que transformou os buracos negros de obxectos teóricos en obxectos fotografados. Ao instrumento que fez o que neñún telescopio individual podería facer. O telescopio do horizonte de eventos non é un telescopio no sentido convencional. É unha rede de 8 observatorios de radioastronomía espallados por todo o planeta, desde o Hawái até a Antártida, desde o Chile até a España, desde o México até ao Arizona. Juntos, funcionan como un único telescopio virtual co diámetro da Terra. A técnica chámase interferometría de base moito longa. Cada observatorio rexista ondas de radio con unha precisión temporal de fraccións de milionésimo de segundo, usando reloxios atómicos de hidroxenio. Os dados son depois combinados por supercomputadores que correlacionan os sinais de todos os observatorios, sintetizando unha imaxen con unha resolución angular equivalente a ler un jornal en Nova York a partir de un café en París. A cuantidade de dados recollida nunha única campaña de observación é esmagadora. En abril de 2017, durante 5 noites de observación, os 8 telescopios recolleron aproximadamente 5 petabytes de dados, 5.000 billións de bytes, tantos dados que non podían ser transmitidos pela Internet.
Foron armacenados en discos ríxidos de helio e enviados físicamente por avión para os centros de procesamento no Instituto Max Planck en Bonn, na Alemanha, e no Observatorio Haystack do Instituto de Tecnoloxía de Massachusetts, nos Estados Unidos. Os dados do telescopio no Polo Sul só puderon ser enviados meses depois, cando o inverno antártico terminou e os voos de abastecimento recomezaron. O procesamento demorou quase 2 anos. 4 equipas independentes, usando algoritmos diferentes, traballaron en paralelos en comunicar entre sí, para garantir que o resultado non fose contaminado por expectativas ou preconceitos. Cuando finalmente compararan os resultados, as 4 equipas tiñan obtido a mesma imaxen. Un anel asimétrico de emisión de radio, máis brillante de un lado do que do outro, en torno de unha sombra escura circular. O albo era o buraco negro supermasivo no centro da galaxia Messier 87, a cerca de 55 millóns de anos-luz de distancia, con unha masa de 6.500 millóns de sois. A imaxen foi revelada ao mundo a 10 de abril de 2019, en 6 conferencias de imprensa simultáneas en Washington, Bruselas, Santiago do Chile, Xangai, Tokio e Taipei. O impacto foi inmediato e global. Pela primeira vez na historia, a humanidade estaba a ollar directamente para a sombra de un horizonte de eventos. Na unha simulación, na unha ilustración artística, unha imaxen real, construída a partir de fotóns que tiñan viaxado 55 millóns de anos para chegar até nós, emitidos por gas a millares de millóns de graus, girando velocidades próximas da luz en torno de un abismo no espazo-tempo. Mas o que é que a imaxen realmente mostraba? E por que é que era tan importante? A sombra escura no centro da imaxen non é o buraco negro en sí. É a silhueta do horizonte de eventos, ampliada por un factor de cerca de 2,6 debido á curvatura extrema da luz nas proximidades. Os fotóns que pasan perto do horizonte de eventos son deflectidos de tal forma que a sombra aparente é maior do que o horizonte real. Este efeito, previsto teóricamente décadas antes, foi confirmado pela imaxen con unha precisión notável. O diámetro da sombra observada correspondía exactamente ao previsto pela relatividade xeral para un buraco negro con aquela masa. A asimetría do anel, máis brillante na parte inferior, é explicada pelo efeito Doppler relativístico. O gas no disco de acreción gira a velocidades próximas da luz. O lado que se move na nosa dirección emite fotóns co enerxía aumentada, aparecendo máis brillante. O lado que se afasta emite fotóns co enerxía diminuída, aparecendo máis tenue. Esta asimetría non é apenas consistente con a relatividade xeral. É unha previsión específica que sería diferente en teorías alternativas da gravidade. E os dados confirmaron a Einstein. 3 anos depois, en maio de 2022, a mesma colaboración revelou a imaxen de Sagittario A asterisco, o buraco negro no centro da nosa propia galaxia. Este foi un desafío técnico aínda maior. Embora Sagittario A asterisco esteja muito máis perto, cerca de 26.000 anos-luz en vez de 55 millóns, é tamén moito máis pequeno e moito máis variável. O gas en torno de Sagittario A asterisco completa unha órbita en apenas minutos, en cuanto o gas en torno do buraco negro de Messier 87 demora días ou semanas. Fotografar Sagittario A asterisco era como tentar tirar unha fotografía nítida de un cachorro a perseguir a propia cauda. A imaxen mudaba máis depresa do que o tempo necesario para a captar. A solución exixiu o desenvolvimento de novos algoritmos de reconstrución de imaxen que pudesen lidar con fontes variáveis. Millares de imaxens simuladas foron xeradas e comparadas con os dados. O resultado final, unha media de millares de imaxens posíveis, mostraba novamente un anel brillante en torno de unha sombra escura. O diámetro da sombra correspondía a unha masa de cerca de 4 millóns de sois. Exactamente o valor que tiña sido determinado independentemente ao longo de décadas pelo estudo das órbitas de estrelas en torno do centro galáctico. Este estudo orbital é, por si só, unha das maiores proezas da astronomía observacional moderna. Durante máis de 20 anos, 2 equipas independentes, unha liderada por Andrea Ghez na Universidade da California en Los Ángeles e outra por Reinhard Genzel no Instituto Max Planck de Física Extraterrestre en Garching, na Alemanha, monitorizaron o movimento de estrelas individuais no centro da Vía Láctea. Usando óptica adaptativa, unha tecnoloxía que corrixe en tempo real a distorsión causada pela atmosfera terrestre, conseguiron rastrear estrelas a orbitar algo invisível con precisión extraordinaria. A estrela máis reveladora chámase S2,
Completa unha órbita en torno de Sagitario A** en aproximadamente 16 anos. No ponto máis próximo da súa órbita, pasa a apenas cerca de 120 unidades astronómicas do buraco negro, aproximadamente 3 veces a distancia de Plutón ao Sol, e atinxe unha velocidade de cerca de 2,5% da velocidade da luz, quase 8.000 km por segundo. A órbita de este doi é unha elipse quasi perfeita, exactamente como previsto pela relatividade xeral. E as pequenas deviacións en relación a unha elipse newtoniana, a precesión do pericentro, foron medidas e corresponden ás previsóns de Einstein con unha precisión de poucos por cento. Guess e Gensel partillaron o Premio Nobel da Física en 2020, xuntamente con Roger Penrose, precisamente por estas observacións. O Comité do Nobel declarou que tiñan descoberto un obxecto compacto supermasivo no centro da nosa galaxia. Nótese a linguaxe cautelosa. Non dixeron buraco negro, dixeron obxecto compacto supermasivo, porque a ciencia é conservadora nas súas afirmacións. Mas a combinación das órbitas estelares con a imaxe do telescopio do horizonte de eventos non deixa espazo razoável para alternativas. O obxecto no centro da Vía Láctea ten 4 millóns de masas solares concentradas nunha rexión menor do que a órbita de Mercurio. Non emite luz propia. Teño unha sombra consistente con un horizonte de eventos, e o seu comportamento gravitacional corresponde en todos os aspectos mensuráveis ás previsóns da relatividade xeral para un buraco negro de Kerr, un buraco negro en rotación. Agora, se aínda resta algún escepticismo, considere o seguinte. As ondas gravitacionais detectadas pelo Observatorio de Interferometría Láser desde 2015 forneceron unha confirmación completamente independente. Cada fusón de buracos negros detectada produce un sinal gravitacional con unha forma moito específica, determinada pelas masas e rotacións dos buracos negros envolvidos. Esa forma é calculada resolvendo as ecuacións de Einstein numéricamente, usando supercomputadores que simulan a fusão en detalle. A concordancia entre os sinais observados e as simulacións é extraordinaria. Non existe nenhuma teoría alternativa da gravidade que consiga reproducir simultaneamente as imaxes do telescopio do horizonte de eventos, as órbitas estelares no centro galáctico e as formas de onda gravitacionais das fusóns. A relatividade xeral falo, e falo con unha precisión que beira o absurdo. Mas aquí está o ponto crucial, o ponto que transforma o escepticismo saudável en algo produtivo en vez de paralizante. Confirmar que os buracos negros existen e que a relatividade xeral os describe correctamente do lado de fora do horizonte de eventos non nos dis nada sobre o que acontece do lado de dentro. Todas as observacións que temos, todas as imaxes, todas as ondas gravitacionais, todas as órbitas estelares dicen respeito ao exterior, ao comportamento da materia e da luz nas proximidades do horizonte. Neñún fotón, neñuma onda gravitacional, neñuma partícula de cualquier tipo alguma vez nos chegou do interior de un buraco negro. Por definición, iso é imposível. Entón, cando falamos sobre o que acontece para alén do horizonte de eventos, estamos nun territorio fundamentalmente diferente. Non estamos a extrapolar a partir de observacións, estamos a extrapolar a partir de teorías. E as teorías, neste regime, diversen radicalmente. A relatividade xeral, sociña, prevé a singularidade, un ponto de densidade infinita onde o espazo-tempo termina. Mas a relatividade xeral é unha teoría clásica, ignora a mecánica cuántica, e sabemos que a mecánica cuántica é real. Sabemos que goberna o comportamento da materia en escalas pequenas. Sabemos que, perto da singularidade, as escalas son tan pequenas que os efeitos cuánticos dominan. Por tanto, a previsión da singularidade é quase certamente errada. Non porque a relatividade xeral estexa errada, mas porque está incompleta. É como usar a mecánica de Newton para calcular a órbita de Mercurio. Funciona quase perfeitamente, mas falla nos detalles finos, porque Newton non sabía da curvatura do espazo-tempo. Da mesma forma, Einstein non sabía da granularidade cuántica do espazo. A mecánica cuántica, por seu lado, prevé que a información é preservada, que o proceso de evaporación de Hawking debe de alguma forma devolver ao universo toda a información que caiu no buraco negro. Mas non nos dis como. O mecanismo exacto pelo cual a información escapa permanece un dos problemas abertos máis importantes da física. E as diferentes propostas para resolver este problema implican visóns radicalmente diferentes do interior do buraco negro. Se a complementaridade de Susskind está correcta,
O interior do buraco negro é real para quen cae lá dentro, mas é unha descrición redundante da información que xa está codificada no horizonte. Non existe un interior independente. O interior e o exterior son dúas formas de descrever a mesma realidade cuántica, como dúas proxeccións diferentes do mesmo obxecto tridimensional. Se a proposta de Rovelli está correcta, o interior non contén unha singularidade, mas un resalto cuántico. A materia colapsa até a escala de Planck, atinxe unha densidade máxima, e depois expándese novamente, emerxindo como un buraco branco. O interior do buraco negro sería entón unha especie de túnel temporal, ligando o colapso no pasado á expansão no futuro, con a materia a atravesar un regime cuántico extremo no medio. Se a conxectura de Maldacena e Saskin sobre a equivalencia entre emaranhamento e buracos de miñoca está correcta, o interior do buraco negro podería estar ligado a outras rexións do espazo-tempo a través de pontes cuánticas. O que cae nun buraco negro non desaparece. Reaparece de alguma forma codificada en correlacións cuánticas distribuídas pelo universo. E se a selección natural cosmolóxica de Smolin está correcta, o interior de cada buraco negro é o embrión de un novo universo, con as súas propias leis e constantes, evoluindo independentemente do universo pai. Nenhuma destas propostas pode ser testada directamente con a tecnoloxía actual, mas non son igualmente especulativas. Algunhas facen previsóns que, en principio, poderían ser verificadas. A proposta de Rovelli, por exemplo, prevé que buracos brancos poderían ser observáveis como sinais transientes de alta enerxía, posiblemente relacionados con certos tipos de explosóns de raios gamma de curta duración que aínda non ten explicación satisfactoria. A proposta de Smolin prevé que as constantes da física no noso universo deberían estar optimizadas para a produción de buracos negros, unha previsión que pode ser testada comparando as constantes observadas con simulacións de universos con constantes diferentes. E há unha liña de investigación recente que promete abrir unha xanela completamente nova para o interior dos buracos negros. Non a través da luz, non a través de ondas gravitacionais, a través de algo aínda máis subtil, os ecos. Cando dois buracos negros se funden, o buraco negro resultante vibra. Esas vibrações, o amortecimento que os físicos chaman ring down, son previstas pela relatividade geral con grande precisão. Mas se o horizonte de eventos non for exactamente como a relatividade geral prevé, se houber estrutura cuántica na superficie, ou se o obxecto non for realmente un buraco negro, mas algo lixeiramente diferente, entón as vibrações terían ecos, pequenos sinais repetidos, cada vez máis fracos, que se verían depois do sinal principal, como o eco de un grito nunha montaña. Varios grupos de investigación teñen procurado estes ecos nos dados do Observatorio de Ondas Gravitacionais. Até agora, os resultados son inconclusivos. Algunas análises suxeren sinais marginais que poderían ser ecos, outras non encontran nada. A sensibilidade actual dos detectores está no limite do que sería necesario para unha detección definitiva. Mas a próxima xerazón de detectores, incluindo o telescopio Einstein na Europa e o Observatorio Cósmico na Australia, terá unha sensibilidade 10 a 100 veces superior. Se os ecos existiren, serán encontrados. E se foren encontrados, será a primeira evidencia observacional directa de que algo inesperado acontece no horizonte de eventos. A primeira pista concreta sobre a natureza cuántica da gravidade. A primeira xanela para o interior de un buraco negro. Há outro avanzo tecnolóxico que merece atención, porque está a transformar silenciosamente a nosa capacidade de estudar buracos negros. Os computadores cuánticos. En 2022, unha equipa de investigadores do Instituto de Tecnoloxía da California, do Laboratorio Nacional de Fermilab e do Google, usou un procesador cuántico con apenas 9 qubits para simular a pasaxen de información a través de un buraco de miñoca. Non un buraco de miñoca real, evidentemente. Un modelo simplificado, baseado na correspondencia de Maldacena, implementado nun circuito cuántico. Mas o resultado foi notável. A información introducida nun lado do sistema emerxiu do outro lado de unha forma consistente con a pasaxen a través de un buraco de miñoca na teoría gravitacional dual. Isto non proba que os buracos de miñoca existen, proba algo diferente e tal vez máis importante, que a correspondencia entre gravidade e mecánica cuántica pode ser simulada en laboratorio, que podemos construir sistemas cuánticos que se comportan como se contivesen gravidade, mesmo cando non contén, e que a medida que os computadores cuánticos se tornaren máis poderosos, con centenas e depois millares e depois millóns de qubits, poderemos simular sistemas gravitacionais cada vez máis complexos,
incluindo potencialmente o interior de un buraco negro. A ideia é vertixinosa. Non podemos enviar unha sonda para dentro de un buraco negro, mas podemos, tal vez, construir un buraco negro cuántico en miniatura nun chip de silicio e estudar o que acontece lá dentro. Non o buraco negro real, mas un sistema que obedece exactamente as mesmas leis matemáticas. E se a correspondencia de Maldacena está correcta, as respostas serían as mesmas. Estamos, por tanto, nun momento extraordinario da historia da ciencia. Temos pela primeira vez imaxes directas de horizontes de eventos. Temos ondas gravitacionais de fusóns de buracos negros. Temos órbitas estelares que confirman a existencia de buracos negros supermasivos. Temos computadores cuánticos que comezan a simular aspectos da gravidade cuántica. E temos unha xeración de físicos teóricos que está a converxir lentamente, dolorosamente, para unha compreensán unificada da gravidade e da mecánica cuántica. Mas a converxencia non é completa, e as diverxencias que restan son profundas. Toca unhas questões máis fundamentais que a física pode formular. O espazo-tempo é fundamental ou emerxente? A información é realmente preservada en todas as circunstancias? Existe unha escala mínima de comprimento? O universo é único ou é un entre moitos? E a máis perturbadora de todas, a realidade é obxectiva ou depende do observador de unha forma máis radical do que cualquier un de nós está preparado para aceitar. Os buracos negros fórzannos a confrontar estas questões non como exercicios filosóficos abstractos, mas como problemas concretos con consecuencias mensuráveis. E é precisamente por iso que son tão importantes. Non son apenas obxetos no seu, son espellos, espellos que reflecten os limites do noso coñecimento e nos mostran exactamente onde a nosa comprensión do universo se desfaz. Considere o que sabemos con certeza. Sabemos que os buracos negros existen. Sabemos que teñen horizontes de eventos. Sabemos que a relatividade xeral os describe correctamente no exterior. Sabemos que emiten radiación de Hawking, pelo menos teóricamente, embora esta radiación sexa demasiado fraca para ser detectada con a tecnoloxía actual. Sabemos que a información debe ser preservada, porque a mecánica cuántica así non exixe. E sabemos que non temos unha teoría completa que reconcilie todas estas certezas. Agora considere o que non sabemos. Non sabemos o que substitúe a singularidade no interior. Non sabemos como a información escapa durante a evaporación. Non sabemos se o horizonte de eventos é suave ou teña estrutura cuántica. Non sabemos se os buracos de miñoca son reais ou apenas construções matemáticas. Non sabemos se o espazo-tempo é continuo ou granular. E non sabemos se o noso universo nasceu dentro de un buraco negro. A distancia entre o que sabemos e o que non sabemos é inmensa, mas está a diminuir. Cada nova observación, cada novo cálculo, cada nova simulación cuántica reduce esa distancia un pouco máis. E a velocidade a que está a diminuir está a acelerar. Há unha ironía profunda en tudo isto. Os buracos negros são os objetos mais destrutivos do universo. Destroem estrelas, destroem planetas, destroem a própria luz. Mas são também os objetos mais informativos. Cada paradoxo que geram, cada contradição que revelam, cada limite que expõem, é uma pista. Uma pista sobre a natureza última da realidade. Os buracos negros não escondem a verdade. Guardam-na. E estamos, lentamente, a aprender a lê-la. A questão que se impõe agora não é se conseguiremos desvendar os segredos dos buracos negros. É quando. E o que descobriremos quando o fizermos poderá ser mais estranho do que qualquer coisa que alguma vez imaginamos. Porque cada vez que a natureza nos revelou um segredo profundo, a resposta foi sempre mais estranha do que a pergunta. A mecânica quântica é mais estranha do que o problema que resolveu. A relatividade é mais estranha do que as anomalias que explicou. E a teoria que finalmente unificar a gravidade e a mecânica cuántica será, quase certamente, máis estranha do que os buracos negros que a inspiraron. Mas há algo que os dados máis recentes começaron a suxerir. Algo que emerxe non de unha única observación, mas da converxencia de múltiplas liñas de evidencia. Algo que ten a ver con a forma como o espazo-tempo se comporta nas proximidades extremas do horizonte, e que poderá mudar fundamentalmente a nosa comprensión non apenas dos buracos negros, mas da propia estrutura do cosmos. E esa converxencia de evidencias aponta para algo que a primeira vista parece imposível. Aponta para a posibilidade de que o espazo-tempo, aquilo que consideramos o palco onde tudo acontece,
non sexa o palco de todo. Sexa o espectáculo. Que a gravidade, a forza que molda os buracos negros, que curva a luz, que mantén os planetas en órbita, non sexa unha forza fundamental, mas un efeito colateral de algo máis profundo. Algo que opera a unha escala tan pequena que ningún instrumento jamais construído conseguiu sondar directamente. Algo que vive na fronteira entre a información e a existencia. Para comprender o que isto significa e por que razón os buracos negros son a chave para o desvendar, precisamos de facer algo que a mente humana faz con dificuldade. Precisamos de comprimir o tempo. Precisamos de tomar toda a historia do universo, 14.000 millóns de anos de evolución cósmica, e espremela nunha escala que posamos sentir. Porque os números da cosmoloxía son tan grandes que perden o significado. Tórnanse abstraccións, e as abstraccións non provocan o espanto, provocan indiferenza. Entón imaginemos que toda a historia do universo, desde o Big Bang até este preciso instante, cabe nun único ano. Un ano cósmico. O Big Bang acontece a meanoite do día 1 de xaneiro. Cada mes corresponde a pouco máis de 1.000 millóns de anos. Cada día a cerca de 38 millóns de anos. Cada segundo a aproximadamente 440 anos. Nesta escala, os primeiros buracos negros fórmanse aínda en xaneiro. Son pequenos, con apenas algunhas centenas de masas solares, nascidos do colapso das primeiras estrelas, estrelas monstruosas, feitas apenas de hidroxenio e helio, sen neñún dos elementos pesados que coñecemos. Estas estrelas viven apenas algúns millóns de anos, o equivalente a minutos neste calendario cósmico. Nascen, arden con unha furia inimaginável e colapsan. E no seu lugar fican buracos negros. Sementes. Sementes que van crecer durante o resto do ano. En febreiro e marzo, estas sementes comezan a fundirse umas con as outras. Atraen gas. Engolen estrelas viciñas. Crecen. En abril, algúns xa ten millóns de masas solares. En maio, as primeiras galaxias están a formarse á volta deles, como cidades que crecen en torno de un pozo de agua no deserto. Os buracos negros non son parasitas das galaxias, son os seus fundadores. As galaxias existen porque os buracos negros existen. En xuño, o universo está en plena actividade. Galaxias coliden, fúndense. Os seus buracos negros centrais danzan en espirais que duran millóns de anos antes de se uniren. Cada fusán liberta máis enerxía gravitacional do que todas as estrelas do universo visível combinadas. Mas ninguén está lá para ouvir. Aínda non existen ouvidos. Aínda non existen cérebros. Aínda non existe vida. Pelo menos non no noso planeta. Porque o noso planeta aínda non existe. O Sol nace a 31 de agosto. A Terra fórmase nos primeiros días de setembro. A vida aparece quase inmediatamente, aínda en setembro, sob a forma de organismos unicelulares. Mas durante meses, nada de interesante acontece á superficie. Bacterias, apenas bacterias. Outubro, novembro, a maior parte de decembro, o planeta é dominado por formas de vida microscópicas. Os dinosauros aparecen a 25 de decembro. Son extintos a 26. Toda a era dos dinosauros, 165 millóns de anos de dominio absoluto, cabe nun único día do calendario cósmico. E os seres humanos? Toda a historia da humanidade, desde os primeiros hominidios até este momento, acontece nos últimos minutos do día 31 de decembro. A escrita é inventada nos últimos 10 segundos, a ciencia moderna nos últimos 2 segundos. A relatividade xeral, a mecánica cuántica, a descoberta dos buracos negros, a primeira imaxe do horizonte de eventos, todo isto acontece no último segundo do último minuto do último día do ano cósmico. E en ese último segundo que algo extraordinario acontece. Unha especie que existe a un piscar de ollos cósmico, feita de átomos forzados en estrelas que morreran antes do Sol nascer, desenvolve a capacidade de comprender os obxetos que moldaran o universo desde xaneiro. Nun único segundo, pasamos de non saber que os buracos negros existen a fotografalos. De non comprender a gravidade a simular buracos de miñoca en computadores cuánticos. De ollar para o seu con medo, a ollar para o seu con ecuaxóns. Mas esta compresión temporal revela algo máis. Revela unha asimetría perturbadora. Os buracos negros existen desde xaneiro. Nós existimos desde o último segundo de decembro. Eles moldaron o universo durante o ano inteiro.
Nós estamos a tentar comprendelos a menos de un segundo. E, no entanto, nese segundo, descobrimos algo que os buracos negros non saben sobre sí propios. Descobrimos que guardan un paradoxo, que a súa existencia revela unha fractura na nosa comprensión da realidade, que son simultaneamente os obxetos máis simples e os máis misteriosos do cosmos. E é precisamente aquí, nesta fractura, que as teorías entran en conflito aberto. Porque o problema non é que non teñamos teoría sobre o que acontece dentro de un buraco negro. O problema é que temos demasiadas, e son mutuamente incompatíveis. Cada unha resolve parte do enigma, mas cría novos problemas que as outras non conseguen resolver. E a tensão entre elas non é unha questão técnica menor, é o conflito central da física do século XXI. De un lado temos a relatividade xeral, a teoría de Einstein, a teoría que previu os buracos negros, que describe o horizonte de eventos, que explica as órbitas estelares en torno de Saxitario A estrela, que previu as ondas gravitacionais detectadas en 2015. É unha teoría de unha beleza matemática extraordinaria e de unha precisión experimental sen paralelo. Cada previsión que fez foi confirmada. Cada teste que enfrentou foi superado. Non existe unha única observación no universo que contradiga a relatividade xeral no seu dominio de aplicación. E o que diz a relatividade xeral sobre o interior de un buraco negro? Diz que existe unha singularidade, un ponto de densidade infinita onde as leis da física deixan de funcionar. Un fin absoluto do espazo e do tempo. Non un fin no espazo e no tempo, mas un fin do espazo e do tempo. A distinción é crucial. Dentro de un buraco negro, segundo Einstein, o futuro non é un lugar, é unha parede. E essa parede chama-se singularidade. Do outro lado temos a mecânica quântica, a teoria que descreve o comportamento da matéria e da energia nas escalas mais pequenas. A teoria que explica por que razão os átomos são estáveis, por que razão o Sol brilha, por que razão os semicondutores funcionam, por que razão estás a ouvir estas palavras num dispositivo eletrônico. É, medida por medida, a teoria mais precisa que a humanidade alguma vez construiu. Algumas das suas previsões foram confirmadas com uma precisão de 12 casas decimais. É como prever a distância entre Lisboa e Tóquio com um erro inferior à espessura de um cabelo. E o que diz a mecânica quântica sobre singularidades? Diz que não podem existir. O princípio da incerteza de Heisenberg proíbe que uma partícula esteja confinada a um ponto de volume zero. Quanto mais se tenta comprimir algo, mais energia cinética ganha, mais violentamente resiste a compressão. A mecánica cuántica impõe un limite fundamental á densidade da materia. E ese limite, embora extraordinariamente elevado, non é infinito. Aquí está o conflito. A relatividade xeral diz que a singularidade existe. A mecánica cuántica diz que non pode existir. Ambas as teorías son confirmadas por montañas de evidencias experimentais. Ambas son indispensáveis para descrever o universo. E ambas se contradicen exactamente no ponto onde máis precisamos delas, no interior de un buraco negro. Este non é un desacordo menor. Non é unha questão de axustar parámetros ou refinar cálculos. É unha contradición fundamental entre os dois pilares da física moderna. E resólvela exixe algo que nenhuma das dúas teorías sozinha pode oferecer. Exixe unha teoría nova. Unha teoría que conteña a relatividade xeral e a mecánica cuántica como casos especiais, da mesma forma que a relatividade xeral contén a mecánica newtoniana como caso especial. Unha teoría da gravidade cuántica. E é aquí que o conflito se ramifica. Porque non existe unha única candidata á teoría da gravidade cuántica. Existen varias. E discordan entre sí de formas profundas e por veces irreconciliáveis. A teoría de cordas propón que as partículas fundamentais non son pontos, mas filamentos unidimensionais de enerxía a vibrar en diferentes frecuencias. Nesta teoría, a singularidade do buraco negro é substituída por unha configuración complexa de cordas e membranas, obxetos estendidos en dimensões adicionais do espazo que non conseguimos perceber directamente. A singularidade non é un ponto, é unha estrutura. Unha estrutura con propiedades definidas, con unha geometría, con unha física. O infinito desaparece, substituído por algo moito grande máis finito. A gravidade cuántica en loop, desenvolvida por Rovelli e Smolin e Astekar, propón algo radicalmente diferente. Nesta teoría, non existen dimensóns extra. Non existen cordas. O que existe é unha cuantización do propio espazo-tempo.
O espazo non é continuo. É feito de unidades discretas, de átomos de espazo, con un volume mínimo da orden do volume de Planck. E cando a materia colapsa dentro de un buraco negro, non pode ser comprimida para alén deste volume mínimo. Atinxe un limite. E resalta. O colapso invértese. A singularidade é substituída por un resalto cuántico, unha transisión de un buraco negro para un buraco branco. A teoría da información integrada, embora non sexa unha teoría da gravidade cuántica no sentido estrito, propón algo aínda máis radical. Propón que a información non é apenas preservada nos buracos negros, é a substancia fundamental da realidade. O espazo-tempo, a materia, a enerxía, tudo emerxe de relações informacionais. O buraco negro non é un objeto no espazo. É un padrón de información que gera a ilusão de espaço. E a correspondência holográfica de Maldacena, que já mencionamos, propõe que toda a física no interior de um buraco negro, incluindo a gravidade, o espaço-tempo, a singularidade ou o que quer que a substitua, é matematicamente equivalente a uma teoria quântica sem gravidade definida na superfície do horizonte de eventos. O interior é uma projeção do exterior. O volume é uma ilusão gerada pela superfície. A profundidade é codificada na fronteira. 4 abordagens. 4 visões do que acontece no interior de um buraco negro. E cada uma implica uma visão diferente da realidade. Se a teoria de cordas está correta, vivemos num universo com 10 ou 11 dimensões, a maioria das quais estão enroladas em escalas tão pequenas que nunca as detectaremos diretamente. A singularidade é uma estrutura geométrica complexa, e o interior do buraco negro é um espaço com propriedades definidas, embora exóticas. Se a gravidade cuántica en loop está correcta, o espaço é granular, o tempo é discreto, e o interior do buraco negro é un túnel que liga o colapso á expansão, o pasado ao futuro, posiblemente o noso universo a outro. Se a correspondencia holográfica está correcta, o espaço tridimensional é unha ilusão, a gravidade é un efeito emerxente, e o interior do buraco negro é unha proxección de información codificada nunha superficie bidimensional. E se a información é verdadeiramente fundamental, entón a pregunta para onde levan os buracos negros perde o sentido xeográfico. Non levan a lugar neñún. Transforma unha información. Recodifica-una. Redistribúenna. O destino da materia que cae nun buraco negro non é un lugar. É un estado. O conflito entre estas teorías non é apenas intelectual. Ten consecuencias observacionais. Cada teoría faz previsóns liceiramente diferentes sobre fenómenos que, en principio, poden ser medidos. A teoría de cordas prevé que os buracos negros teñen unha entropía que pode ser calculada contando o número de configuracións microscópicas de cordas e membranas. Este cálculo, realizado pela primeira vez por Andrew Strominger e Kumrum Baffa en 1996, reproduciu exactamente a fórmula de Bekenstein-Hawking para a entropía do buraco negro. Foi un triunfo extraordinario. Mas foi feito apenas para un tipo moito especial de buraco negro, un buraco negro extremo, supersimétrico, con carga máxima, que non existe na natureza. Para buracos negros reais, astrofísicos, o cálculo aínda non foi completado. A gravidade cuántica en loop prevé que o resalto cuántico no interior do buraco negro podería producir sinais observáveis. Se un buraco negro suficientemente pequeno, formado no universo primitivo, tivese tido tempo de completar o resalto, o buraco branco resultante emitiría un pulso de radiación con características específicas. Rovelli e a súa colaboradora Francesca Bidotto calcularon que estes sinais poderían manifestarse como explosiones rápidas de radio, fenómenos transientes que os radiotelescopios detectan regularmente e que en moitos casos aínda non ten explicación definitiva. A coincidencia é suxestiva, mas non conclusiva. A correspondencia holográfica prevé que a radiación de Hawking emitida por un buraco negro en evaporación contén, codificada de forma extremamente subtil, toda a información sobre tudo o que algunha vez caiu no buraco negro. A información non se perde. Escapa, bit a bit, na radiación térmica, mas extraíla exigiría medir cada fotao emitido durante toda a vida do buraco negro e reconstruir as correlacións cuánticas entre eles. É como tentar reconstruir unha enciclopedia a partir das cinzas de unha fogueira, medindo a posición exacta de cada partícula de fumo. En principio, posíbel. Na práctica, con a tecnoloxía actual, imposíbel. E há unha previsión que todas as teorías partillan, embora por razóns diferentes. Todas prevén que algo de inesperado acontece na escala de Planck.
Que o espazo-tempo, tal como o coñecemos, deixa de facer sentido a distancias da orden de 1,6 veces 10 elevado a menos 35 metros. Que abaixo desta escala, os conceitos de distancia, duración, posición e velocidade perden o significado. Que a realidade no seu nivel máis fundamental non é feita de espazo e tempo, é feita de outra coisa. E esa outra coisa, sexa ela cordas, átomos de espazo, información cuántica ou algo que aínda non concebemos, é o verdadeiro tecido do cosmos. Agora, para sentir o que isto significa, precisamos de facer a viaxe en inversa. Precisamos de partir do familiar e expandir até ao cósmico. Precisamos de comezar aquí, neste momento, neste lugar, e seguir o fío até ao horizonte de eventos. Comeza con a túa man. Olla para ela. A pele, os dedos, as uñas. Parece sólida, parece continua. Parece real no sentido máis básico e inmediato da palabra. Mas sabemos que non é. Sabemos que a túa man é feita de átomos, cerca de 7.000 trillóns de átomos. E cada átomo é quase inteiramente espazo vacío. Si o núcleo de un átomo de hidroxenio tivese o tamaño de unha bola de tenis no centro de un campo de futebol, o electrón estaría nas bancadas. Todo o resto sería vacío. A túa man, que parece tan sólida, é 99,99999999999% espazo vacío. Mas mesmo ese espazo vacío non é realmente vacío. A mecánica cuántica disnos que está a ferver con partículas virtuais, pares de partícula e antipartícula que surxen do nada, existen durante unha fracción infinitesimal de segundo e aniquílanse mutuamente. O vacío cuántico non é vacío. É o estado de enerxía máis baixa posível, mas ese estado ten estrutura, ten flutuações, ten consecuencias mensuráveis. O efeito Casimir, a forza mensurável entre dúas placas metálicas no vácuo, é unha demonstración directa de que o vacío non é nada. Agora amplía. Da túa man para o teu corpo. Do teu corpo para a sala onde estás. Da sala para a cidade. Da cidade para o continente. Do continente para o planeta. A Terra, unha esfera de roxa e metal con 12.700 kilómetros de diámetro, a orbitar unha estrela vulgar a 150 millóns de kilómetros de distancia. O Sol, unha esfera de plasma con 1.400.000 kilómetros de diámetro, unha entre 200 a 400.000 millóns de estrelas na Vía Láctea. A Vía Láctea, un disco de 100.000 anos-luz de diámetro, unha entre 2 trillóns de galaxias no universo observável. O universo observável, unha esfera con 93.000 millóns de anos-luz de diámetro, posiblemente unha fracción infinitesimal do universo total. E en cada escala, en cada nivel de ampliación, a realidade revélase diferente do que parecía na escala anterior. A solidez da túa man disólvese en átomos. Os átomos disólvense en nubens de probabilidade cuántica. O espazo vacío revélase xello de enerxía. O tempo revélase elástico, deformável, relativo. E no limite extremo, na escala de Planck, o propio espazo-tempo disólvese en algo que aínda non compreendemos. Os buracos negros son un lugar onde esta cascata de disolucións atinxe o seu extremo. Son un lugar onde a materia é comprimida a través de todas estas escalas, desde a escala humana até a escala atómica, desde a escala atómica até a escala nuclear, desde a escala nuclear até a escala de Planck, e para alén dela. Son aceleradores de partículas naturais, mas en vez de acelerar partículas en círculos, comprímennas en dirección ao centro. E no proceso, forzan a realidade a revelar a súa natureza máis profunda. É por iso que os buracos negros son tan importantes para a física. Non porque sexan grandes, non porque sexan poderosos, mas porque son o único lugar no universo onde todas as escalas da física se encontran simultaneamente, onde a gravidade, a termodinámica, a mecánica cuántica e a teoría da información son todas relevantes ao mesmo tempo, onde neñuma teoría parcial é suficiente, onde apenas unha teoría completa, unha teoría de tudo, pode dar respostas. E é aquí que o conflito entre as teorías atinxe o seu ponto máis agudo. Porque cada teoría non apenas describe o interior do buraco negro de forma diferente. Cada teoría implica unha natureza diferente para a realidade en sí. Se o espazo-tempo é fundamental, como asume a relatividade xeral, entón o interior do buraco negro é un lugar real, con unha xeometría real.
E a singularidade é un defeito nesa xeometría, un ponto onde o tecido do cosmos se rasga. Se o espazo-tempo é emerxente, como suxere a correspondencia holográfica, entón o interior do buraco negro non é un lugar no sentido convencional. É unha reconstrución, unha proxección, unha ilusión xerada por información codificada na superficie. Preguntar o que existe dentro de un buraco negro sería como preguntar o que existe dentro de un holograma. A pregunta asume unha profundidade que non existe realmente. Se o espazo é granular, como propón a gravidade cuántica en loop, entón o interior do buraco negro ten unha estrutura discreta, feita de unidades mínimas de volume. E a singularidade é substituída por unha rexión de densidade máxima máis finita, onde o colapso se inverte. E se a informação é fundamental, então o interior do buraco negro é uma transformação, não um destino. A matéria que cai não vai para lugar nenhum. Muda de forma, muda de codificação, muda de estado. Mas a informação que a define persiste, redistribuída, recodificada, talvez irreconhecível, mas nunca destruída. O que é notável é que, apesar destas diferenças profundas, todas as abordagens concordam num ponto. Todas concordam que a resposta clássica, a singularidade de densidade infinita prevista pela relatividade geral, está errada. Nenhum físico teórico sério acredita hoje que exista realmente um ponto de densidade infinita no centro de um buraco negro. A singularidade é um sinal de que a teoria falhou, não uma descrição da realidade. É o equivalente matemático de dividir por zero. Obtém-se infinito, mas o infinito não é a resposta. É a confissão de que se fez a pergunta errada. E a pergunta certa, a pergunta que substituirá a singularidade por unha resposta real, é a pergunta que definirá a próxima era da física. Há un aspecto deste conflito que merece atención especial, porque toca nunha questão que vai moito alén da física. Toca na natureza da propia realidade. E esa questão é: o espazo-tempo é real? Parece unha pregunta absurda. Claro que o espazo-tempo é real. Estamos nele, movémonos nele, medimos distancias nele, medimos durações nele. Toda a nosa experiencia do mundo é estruturada pelo espazo e pelo tempo. Como poderían non ser reais? Mas a historia da física está chea de coisas que parecían obviamente reais e que se revelaron ilusóns. A solidez da materia, a simultaneidade absoluta, o éter luminífero, a trayectoria definida de unha partícula. Todas estas coisas parecían tan reais, tan obvias, tan inegáveis, como o espazo e o tempo nos parecen hoxe. E todas se revelaron aproximações, descrições úteis mas incompletas de algo máis profundo. A correspondencia holográfica de Maldacena suxere que o espazo-tempo pode ser a próxima ilusión a cair. Que o espazo tridimensional que habitamos pode ser unha proxección de información codificada nunha superficie bidimensional. Que a profundidade, a distancia, o volume, son propiedades emerxentes, non fundamentais, que surxen de correlacións cuánticas entre bits de información, da mesma forma que a temperatura surxe do movimento colectivo de moléculas. Se isto está correcto, entón a pergunta para onde levan os buracos negros sofre unha transformación radical. Porque se o espazo non é fundamental, entón dentro e fora non son conceitos fundamentais. O horizonte de eventos non é unha fronteira no espazo, é unha fronteira na información. E atravesalo non é ir para un lugar, é mudar de perspectiva informacional. Isto pode parecer abstracto demais para ter consecuencias prácticas, mas ten consecuencias directas para o paradoxo da información. Se o espaço-tempo é emerxente, então a informação que cai nun buraco negro nunca realmente entra nun lugar. Nunca realmente desaparece atrás de unha fronteira espacial, porque a fronteira espacial é ela propia feita de información. A información non pode desaparecer atrás de si mesma. O paradoxo disólfese, non porque encontramos a resposta, mas porque a pergunta estaba mal formulada. Estaba formulada en termos de espazo e tempo, e o espazo e o tempo non son os conceitos certos para descrever o que acontece na escala fundamental. É como preguntar cual é a temperatura de un único átomo. A pergunta parece facer sentido, mas non faz. A temperatura é unha propiedade colectiva, emerxente, que só ten significado para conxuntos grandes de partículas. Un único átomo non ten temperatura. Da mesma forma, perguntar onde está a información dentro de un buraco negro pode ser unha pergunta que non faz sentido,
Porque dentro é un conceito espacial, e o espazo pode non existir na escala onde a resposta vive. Esta é a revolución conceptual que os buracos negros están a forzar, non unha revolución nos detalles, unha revolución nos conceitos. Unha mudanza non no que sabemos, mas na linguaxe en que usamos para saber. E as revolucións conceptuais son as máis difíceis de todas, porque exixen que abandonemos non apenas teorías erradas, mas intuicións correctas. Intuicións que funcionan perfeitamente na vida cotidiana, que nos permiten navegar o mundo, que nos mantén vivos, mas que fallan catastróficamente nas condicións extremas do interior de un buraco negro. E há dados que comezan a apoiar esta visão. Non dados de buracos negros directamente, porque non podemos observar o interior de un buraco negro, mas dados de sistemas cuánticos que simulan aspectos da gravidade. A experiencia realizada en 2022 con o procesador cuántico do Google, que xa mencionamos, demostrou que a pasaxe de información a través de un sistema cuántico pode reproducir as características matemáticas da pasaxe a través de un buraco de miñoca. Mas o que non mencionamos é o detalle máis surpreendente desa experiencia. O sistema cuántico non contiña espazo. Non había distancia entre os dois lados do buraco de miñoca simulado. Non había interior. Non había exterior. Había apenas qubits, correlacións cuánticas entre eles, e unha dinámica que, cando traducida para a linguaxe da gravidade, se comportaba exactamente como se houbese un buraco de miñoca con un interior, un exterior e unha pasaxe entre eles. O espazo emerxiu das correlacións. A geometría emerxiu da información. O interior do buraco de miñoca non existía como lugar, existía como padrón. E, no entanto, do ponto de vista da teoría gravitacional dual, era tan real como cualquier outro lugar no espazo. Isto é o que os físicos chaman emerxencia. E se o espazo-tempo é emerxente, entón o interior de un buraco negro é emerxente. E a singularidade, o ponto onde o espazo-tempo colapsa, non é o fin da realidade, é o fin da emerxencia. É o ponto onde a descrición espacial deixa de ser válida, onde a proyección holográfica se desfaz, onde precisamos de ollar para a realidade non en termos de espazo e tempo, mas en termos do substrato máis profundo do cual o espazo e o tempo emerxen. E cual é ese substrato? Ninguén sabe con certeza, mas as pistas converxen para unha resposta. Información cuántica, bits cuánticos, correlacións, emaranhamento, a tella invisível de conexións cuánticas que liga cada partícula do universo a todas as outras, que non respeita distancias, que non respeita o tempo, que existe nun nivel máis fundamental do que o espazo e o tempo que parecen con tela. Se isto está correcto, entón os buracos negros non son buracos no espazo. Son nós, na rede de información. Pontos onde a rede se torna tan densa, tan emarañada, tan complexa, que a descrición espacial colapsa. Onde o holograma se torna tan intenso que a proyección falla. Onde a realidade, por un instante, revela o seu verdadeiro rosto, non feito de espazo e tempo, mas de información pura. E o que acontece á materia que cae nun buraco negro nesta visão? Non vai para lugar neñún. Non é destruída. Non atravesa un portal para outro universo. É recodificada, transformada de unha descrición espacial, partículas con posicións e velocidades nun espazo tridimensional para unha descrición informacional, correlacións cuánticas nunha superficie bidimensional. A materia non desaparece, muda de linguaxe, e a información nesa nova linguaxe é preservada. Cada bit, cada correlación, cada detalle. Mas há un preso. A nova linguaxe é incomprehensível para nós, non porque sexa complicada, embora o sexa, mas porque os nosos cerebros evoluíron para pensar en termos de espazo e tempo. Evoluíran para rastrear obxectos no espazo, para prever trayectorias, para estimar distancias. No evoluíron para pensar en termos de información cuántica codificada en superficies holográficas. E por iso, cando tentamos imaginar o interior de un buraco negro, a nosa imaginación falla. Non porque o interior sexa inimaginável, mas porque estamos a tentar imaginalo na linguaxe errada. É como tentar ouvir unha cor, ou ver un son. Os sentidos non están equipados para iso. Mas iso non significa que as cores non existan para os surdos, ou que os sons non existan para os cegos. Significa apenas que a tradución entre linguaxes sensoriais ten limites. E a tradución entre a linguaxe espacial e a linguaxe informacional ten limites análogos.
limites que os buracos negros expoen con unha clareza brutal. E é aquí que chegamos ao ponto intermedio desta exploración. Ao ponto onde podemos facer un balanzo provisorio do que as evidencias suxeren. Primeiro, os buracos negros existen. Isto non é unha hipótese. É un facto observacional, confirmado por múltiplas liñas de evidencia independentes. Órbitas estelares, ondas gravitacionais, imaxens directas, espectros de rayos X. Os buracos negros son tan reais como o Sol. Segundo, o horizonte de eventos é real. É unha fronteira no espazo-tempo a partir da cual nada pode regresar. A súa existencia é unha consecuencia directa da relatividade xeral e todas as observações son consistentes con esta previsão. Terceiro, a singularidade clásica, o ponto de densidade infinita no centro, quase certamente non existe. É un artefacto da relatividade xeral aplicada para alén do seu dominio de validade. Algo a substitúi, mas non sabemos o que. Cuarto, a información é preservada. A mecánica cuántica exixio, e todas as abordaxes teóricas modernas concordan con isto, embora discorden sobre o mecanismo. Quinto, o espazo-tempo pode ser emerxente. As evidencias da correspondencia holográfica, das simulações cuánticas e da termodinámica dos buracos negros apontan todas nesta dirección. Se o espazo-tempo é emerxente, entón o interior do buraco negro non é un lugar no sentido convencional, e a pergunta para onde levan os buracos negros precisa de ser reformulada. Sexto, a resposta final exixe unha teoría da gravidade cuántica. E esa teoría, cando for encontrada, non nos dirá apenas o que acontece dentro de un buraco negro, dirnosá o que é a realidade. Porque os buracos negros son o ponto onde todas as questões fundamentais converxen. Este é o estado actual do coñecimento. Non é unha resposta definitiva, é un mapa de un territorio parcialmente explorado, con vastas rexións aínda por cartografar. Mas é un mapa que está a ser deseñado a unha velocidade sen precedentes, con instrumentos sen precedentes, por unha comunidade científica global que pela primeira vez na historia ten as ferramentas teóricas e observacionais para atacar estas questões de frente. E o que emerxe deste mapa, o que comeza a tomar forma nas marxens do coñecimento, é algo que nenhuma xeración anterior de seres humanos podería ter imaginado. Algo que desafía non apenas as nosas teorías, mas as nosas categorías máis básicas de pensamento. Algo que suxere que a realidade, no seu nivel máis profundo, non é feita daquilo que pensábamos. Non é feita de materia nun espazo. Non é feita de eventos nun tempo. É feita de algo máis fundamental, máis extraño, máis belo do que cualquer coisa que a nosa intuición evoluída nos preparou para conceber. E os buracos negros, eses obxetos terríveis e magníficos, eses devoradores de luz e trituradores de materia, son unha xanela. A única xanela que a natureza nos oferece para ese nivel máis profundo da realidade. Non porque sexan especiais, mas porque son extremos. E nos extremos, a realidade non consegue manter as súas máscaras. Nos extremos, a verdade transparece. O que esa verdade é, exactamente, aínda non sabemos. Mas sabemos onde procurar. Sabemos que as pistas están codificadas na radiación de Hawking, nas ondas gravitacionais das fusóns, nos ecos que os detectores de próxima xeración poderán captar, nas simulações cuánticas que os computadores do futuro poderán realizar. Sabemos que a resposta está lá, á espera, paciente como un buraco negro, silenciosa como o horizonte de eventos, inevitável como a gravidade. E sabemos algo máis. Sabemos que, cando a encontrarmos, a resposta será máis extraña do que a pergunta. Sempre foi así. E desta vez, dada a extrañeza da pergunta, a resposta promete ser verdadeiramente extraordinaria. As implicacións filosóficas e existenciais máis profundas, a preparación para o que a resposta final pode significar para a nosa compreensán da consciencia, da existencia e do lugar da humanidade no cosmos. Foco actual. O conflito central entre teorías da gravidade cuántica e o que cada unha implica sobre a natureza da realidade, con balanzo intermedio do estado do coñecimento. E é precisamente aquí que precisamos de parar. Parar e facer algo que raramente facemos cando estamos inmersos na vertixen das grandes ideas. Precisamos de ser honestos, brutalmente honestos, non co universo, que non se importa coa nosa honestidade, mas connosco propios.
Porque ao longo desta exploración apresentamos 3 explicacións concorrentes para o que acontece no interior de un buraco negro. 3 candidatos. 3 visões radicalmente diferentes do destino da materia, da información e do propio espazo-tempo cando cruzan o horizonte de eventos. E agora chegou o momento de as colocar frente a frente, de as testar, de eliminar as máis fracas e de identificar cual delas, á luz de tudo o que sabemos, merece ser levada máis a serio. A primeira explicación é a da teoría de cordas e a correspondencia holográfica de Maldacena. Nesta visão, o interior do buraco negro non é verdadeiramente un lugar, é unha proxección. O espazo-tempo tridimensional que parece existir dentro do horizonte é unha ilusión emerxente, gerada por información cuántica codificada nunha superficie bidimensional. A materia que cae non vai para lado neñún no sentido convencional, é recodificada, traducida de unha linguaxe espacial para unha linguaxe informacional. E a singularidade, o ponto de colapso infinito, non existe. É o ponto onde a proxección holográfica falla, onde a descrición espacial deixa de ser válida, onde precisamos de abandonar completamente a noción de espazo e tempo e pensar apenas en termos de información cuántica pura. A segunda explicación é a da gravidade cuántica en loop, desenvolvida por Rovelli e Smolin. Nesta visão, o espazo é granular. Existe unha unidade mínima de volume, unha escala abaixo da cual o espazo simplesmente non existe. A materia que colapsa dentro de un buraco negro non pode ser comprimida para alén deste limite. Cando atinxe a densidade máxima, resalta. O colapso invértese e o buraco negro transfórmase, após un tempo extraordinariamente longo, nun buraco branco que expele materia e enerxía. O interior do buraco negro é, nesta visão, un túnel temporal. Unha ponte entre o colapso no pasado e a expansão no futuro, con a materia a atravesar un regime cuántico extremo no medio. A terceira explicación é a selección natural cosmolóxica, tamén proposta por Smolin. Nesta visão, cada buraco negro dá orixen a un novo universo. A singularidade non é un fin nen un resalto, é un novo Big Bang. Un novo cosmos nace no interior de cada buraco negro, con constantes físicas lixeiramente diferentes, evoluindo independentemente do universo pai. O noso propio universo podería ser o interior de un buraco negro nun universo anterior. E os buracos negros que existen no noso universo serían cada un deles versos de universos fillos. 3 explicacións. 3 destinos completamente diferentes para a materia que cruza o horizonte. Recodificación holográfica, resalto cuántico, nacimento cósmico. ¿Cuál delas está correcta? Para responder a esta pregunta precisamos de criterios. Non podemos simplesmente escoller a que nos parece máis bonita, ou máis dramática, ou máis reconfortante. Precisamos de criterios científicos. E os criterios científicos, cando non podemos facer experiencias directas, son esencialmente 3. Primeiro, consistencia interna. A teoría contradirse a si propia? Segundo, consistencia con o que ya sabemos. A teoría é compatíbel con as observacións existentes e con as teorías ben establecidas? Terceiro, capacidade preditiva. A teoría faz previsóns que, en principio, poderían ser testadas? Comecemos pela terceira explicación. A selección natural cosmolóxica é, sen dúbida, a máis espectacular. A idea de que cada buraco negro xera un universo inteiro, con galaxias, estrelas, planetas e talvez civilizacións, é de unha grandiosidade que corta a respiración. Mas a grandiosidade non é un criterio científico. E cando aplicamos os 3 criterios, esta proposta revela fragilidades serias. A consistencia interna é cuestionável. O mecanismo pelo cual a singularidade se transforma nun Big Bang nunca foi descrito en detalle matemático. Smolin propós a idea como unha conxectura, non como unha teoría completa. Non existe unha ecuación que describa a transición do colapso para a expansón, que especifique como as constantes físicas son modificadas, que determine a relación entre o universo pai e o universo fillo. É unha idea, non un modelo. A consistencia con o que sabemos é parcial. Smolin argumentou que se a selección natural cosmolóxica está correta, as constantes do noso universo deberían estar optimizadas para a produción de buracos negros. E, de facto, o noso universo produz buracos negros en abundancia. Mas vários físicos, incluindo Alexander Vilenkin e Joe Polchinski, demonstraram que pequenas alterações em certas constantes poderiam aumentar a produção de buracos negros, não diminuí-la.
Se o nosso universo fosse verdadeiramente optimizado, essas constantes deveriam ter valores diferentes dos que observamos. Isto não refuta a ideia, mas enfraquece-a consideravelmente. E a capacidade preditiva é limitada. A previsão principal, que as constantes están optimizadas para buracos negros, é difícil de testar de forma definitiva, porque non sabemos calcular con precisán como a produción de buracos negros varía con cada constante. E a previsão máis dramática, que existen universos dentro de buracos negros, é, por definición, imposible de verificar. Non podemos observar o interior de un buraco negro, e mesmo que pudésemos, non poderíamos observar un universo inteiro a partir de dentro. A selección natural cosmolóxica é unha idea fascinante, mas é neste momento máis filosofía natural do que física, máis especulación inspirada do que teoría testável. E por iso, con respeito pela súa elegancia e pela audacia intelectual de Smolin, temos de a colocar de lado, non a descartar, colocala de lado, guardala como unha posibilidade remota, unha hipótese que poderá gañar substancia se e cando tivermos unha teoría completa da gravidade cuántica que a sustente. Mas non a tratar como a explicación máis probável. Ficamos con dúas: a correspondencia holográfica e o resalto cuántico da gravidade en loop. E aquí a competición torna-se moito máis interesante, porque ambas são teorias desenvolvidas com rigor matemático considerável. Ambas têm comunidades de físicos dedicados a explorá-las. Ambas fazem previsões, pelo menos em princípio. E ambas oferecem respostas radicalmente diferentes à pergunta fundamental. Vejamos a gravidade quântica em loop. A sua grande força é a simplicidade conceptual. O espaço é granular. Existe um limite mínimo. A matéria não pode ser comprimida para além desse limite. Quando o atinge, ressalta. É uma ideia intuitiva, quase mecânica. E tem a vantagem de não exigir dimensões extra, nem cordas vibrantes, nem paisagens de vácuo com 10 elevado a 500 soluções possíveis. É uma teoria mais económica, mais parcimoniosa. A consistência interna é boa, mas não perfeita. A gravidade cuántica en loop consegue cuantizar o espaço-tempo de forma consistente en certas aproximações. Mas a inclusão completa da matéria, especialmente de campos cuánticos interaxentes, continúa a ser un problema en aberto. A teoría funciona ben para descrever a xeometría pura do espazo-tempo, mas a súa extensão para incluir todas as forzas e partículas da natureza aínda non foi conseguida de forma satisfactoria. A consistencia con observações é parcial. A teoría prevé que o Big Bang foi precedido por un Big Bounce, un grande resalto, e que o universo antes do Big Bang estaba en contracción. Esta previsão podería, en principio, deixar marcas na radiación cósmica de fundo, o brillo residual do universo primitivo. Mas até agora, esas marcas non foron detectadas. Non foron refutadas, porque a sensibilidade dos instrumentos actuais pode non ser suficiente, mas tamén non foron confirmadas. A capacidade preditiva para buracos negros é promisora. Rovelli e a súa equipa previron que buracos negros moito antigos, formados no universo primitivo, poderían xa ter completado o seu resalto e estar a emitir sinais como buracos brancos. Eses sinais serían explosões breves de alta enerxía, posiblemente na gama dos raios gamma. E de facto, existen explosões de raios gamma de curta duración que aínda non teñen explicación satisfactoria. A correspondencia é tentadora, mas lonxe de conclusiva. Moitos fenómenos astrofísicos poden producir explosões de raios gamma, e atribuílas a buracos brancos sen evidencia adicional sería prematuro. Agora vexamos a correspondencia holográfica e a teoría de cordas. A súa grande forza é a profundidade matemática. A correspondencia de Maldacena, formulada en 1997, é probablemente o resultado máis